Benvidas e benvidos a un tutorial no que pretendemos explicarvos un pouquiño como matricularvos nas oposicións, para aqueles que poidades ter máis dúbidas. Para inscribirvos, o primeiro que tedes que facer é abrir o navegador con o que traballedes habitualmente para non ter problemas con os certificados. Eu neste caso estou utilizando Chrome, pero moitas veces hai xente que lle funciona mellor con Internet Explorer ou outros como Firefox, etc. Ben, teríamos que ir a edu.xunta.gal/oposicións, que é esta páxina onde se centraliza toda a información sobre as oposicións. De feito, eles publicaron aquí xa unha breve información e onde tamén poderedes consultar todo o que ocorra ao longo do proceso selectivo. Por exemplo, se queredes ver cousiñas do 2022, imaginados que queremos ir a educación infantil de mestres do Tribunal 1 e queremos ver a rúbrica do tema, pois todavía están aquí colgados. Habería que cubrir este captcha e xa poderíamos acceder, vale? Sin problema. Ben, pero nós neste caso vamos a inscribirnos. Entón, para iso o primeiro que temos que facer é identificarnos. Podemos facelo ben con o noso usuario de educación, con o usuario da Xunta ou a chave 365, que é a opción pola que optan moitos de vós. E tamén con certificado digital. Eu neste caso vou facelo con o certificado digital. Escollo o meu usuario e accedo. Unha vez dentro, aquí xa podemos, temos máis opcións. Temos as miñas instancias. Aquí, agora mesmo, non teño ningunha e poderíamos inscribirnos. Como vedes, dá dúas opcións. O servizo de secundaria ou o servizo de primaria. Vou explicarlo con o servizo de primaria. Imos explicarlo neste caso. Entramos. O primeiro que temos que facer é crear unha nova instancia. Vale, no caso que tuéramos anteriores ou que hubiéramos feito outra e non nos quedara ben, poderíamos cubrila de novo, aproveitando todos os datos que hai. Ben, unha vez aquí estamos cubrindo a instancia para esta convocatoria, aseguramos que está no servizo correcto e temos varias lapelas que podemos ir nas que iremos avanzando. Comezamos pola solicitude. Teremos que introducir todos os nosos datos. É posible que xa non saian moitos, pois senón cubriremos o tipo de documento con o que nos acreditamos, o seu número, xénero, nome e apelidos, data de nacemento, país, provincia, etc, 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 vale? Aquí lugar de nacemento só hai que cubrirlo no caso de que o país sexa diferente a España, e despois hai que aportar un teléfono fixo ou un móvil, correo electrónico, enderezo e demais datos. Ben, podemos solicitar a quen queremos que se notifique, neste caso pois, a persoa solicitante, é o máis habitual, e despois seleccionamos a que corpo especialidade nos presentamos. Neste caso eu solicitei mestres, entón só me aparece mestres, se non aparecía vos secundaria, e despois especialidades. Pois imaginémonos que quero presentarme a pedagogía terapéutica. Ben, o seguinte apartado é a forma de acceso. Aquí temos varias opcións. Temos adquisición da especialidade dentro do mesmo corpo. Por exemplo, se xa fóramos mestres de primaria e queremos presentarnos a pedagogía terapéutica, ingreso libre, se nunca o fixemos e a primeira vez que opositamos é a que temos que marcar, tendo en conta que tenemos que marcar esta opción D para persoas con discapacidade e ou I para as persoas con unha discapacidade intelectual. No caso de secundaria tamén aparece a opción de cambio de especialidade para a xente que fai promoción interna dende mestres a secundaria, que entendo que sodes os menos. Despois, que máis podemos facer? Teríamos que, unha vez escollida a quenda, hai que alegar e xustificar estar exento do exame de lingua galega, que o xustificamos con o CELGA 4. Entón, marcaríamos que sí, en caso afirmativo, se non, marcaremos que non e faríamos o exame previo, o mesmo caso para lingua castelá, que será a mediados de maio aproximadamente. E despois, no caso de mestres, podemos escoller a localidade orientativamente, porque a veces agrupan tribunais e podense xuntar, pero o normal sería, pois eso, poder escoller localidade e que nos deran nesa que solicitamos. No caso de secundaria, concentranse os tribunais todos nunha única localización. E tamén podemos solicitar a adaptación de tempo e medios. En caso de adaptalo, pois hai que xustificar a adaptación, en que consistiría, etc. Para que as persoas pois, que precisen pois, algún tipo de axuda para realizar o exame ou de algún axuste de tempo ou dos medios, como ben di. En canto ás taxas, aquí pois hai tres modalidades: taxa completa, que é a máis habitual,
exento ou bonificado. Aquí veñemos os requisitos ou causas para que vos den a exención, que son a discapacidade igual ou superior ao 33%, ou familias numerosas de categoría especial. E poden ser bonificadas, se non lembro mal, ata o 50% para membros de familias numerosas da categoría xeral, demandantes de emprego dende polo menos 6 meses antes e outras como vítimas do terrorismo, etc, etc. Ben, aquí é importante ter moita conta, especialmente porque en algunha ocasión tense nos dado de persoas que contaron mal o tempo e despois non tiñan dereito a esa bonificación. Entón, o ideal sería estar ben seguros de que a opción é acollerse, vale? Presentaránse despois justificantes máis adiante. Titulación que alega xustifica por ingreso no corpo. No caso de mestres, pois é bastante sinxelo, simplemente hai que escoller diplomatura ou grau, vale, no caso de secundaria podemos ter máis de unha titulación e a veces xogamos con iso se nos beneficia para veremo a titulación de acceso. Entonces marcaríamos que titulación é diplomatura ou grau, que organismo emitiu e escolleríamos, marcaríamos o nome da titulación, unha vez que non saíra, pois non sei, marcamos aquí grado en educación primaria e despois poñeríamos a data de titulación e se ten unha mención, que no caso dos mestres é moi importante. Tamén hai que marcar se desexamos ser incluídos en listas, aquí, neste apartado. No caso que teñamos que alegar unha titulación diferente para incorporarnos ás listas, pois como é o caso en audición e linguaxe de logopedia, podemos facelo aquí, ou no caso de secundaria, que vos poñía antes, que utilicedes unha titulación diferente, pero tedes unha que vos habilita para quedar en listas, pois tamén. Aquí é importante pois que consultedes que titulacións os habilitan para quedar nas listas. En todos os casos, se superarades o primeiro exame, xa quedaríades dentro de listas, pero se temos a posibilidade de marcalo, perfecto. E isto é só para mestres que tamén podemos alegar titulacións que nos permitan incorporarnos á lista de orientación. Habría que facer o mesmo proceso. Nada, aquí unha pequena información sobre protección de datos e teríamos que ir a seguinte. Neste caso, pois quedoume aquí algún dato sin cubrir que vou a cubrir rapidamente. Facemos unha pausa e mentras os cubro e continuamos. Ben, dúas cousiñas importantes que esquecía. Denme conta agora a cubrir. O lugar de nacemento só se cubre se o país de nacemento non é España, vale? Para aquelas persoas pois, que naceron nun país diferente. E despois tamén é importante en secundaria ter presente pois que se pode habilitar a formación pedagóxica que nos permite entrar en listas. Ben, mentres remataba de cubrir os datos, esquecín comentar que onde pon lugar de nacemento só hai que cubrilo no caso de que o noso lugar de nacemento sexa diferente a España, entón, en principio, se naceches en España teredes que cubrilo, e tamén se me esquecía que no caso de secundaria, outra cousa que podedes alegar ou que debedes de alegar é a formación pedagóxica que vos permita pois, o acceso ou que de maneira que xustifiquedes poder acceder a este corpo. Normalmente aplica en secundaria ou en formación profesional. Unha vez rematado, primeríamos encargar o seguinte. E pasaríamos a segunda lapela, documentación, donde primeiro hai unha pequena declaración responsable, na que non temos que facer nada, e despois xa se cubre a documentación que vamos a presentar ou que xa presentamos con anterioridade. En calquera dos casos, despois analizaremos pouco a pouco, marcaríamos o que imos a entregar e se é a primeira vez que nos presentamos, deixámoslo así. Se xa nos presentamos con anterioridade, podemos marcar a que órgano de procedimento pertence, que normalmente pois, vai a ser a Subdirección Xeral de Recursos Humanos e o Procedimento de Oposicións, e despois o ano de convocatoria, que se non lembramos ben en cal, pois poñemos o último que nos presentáramos e listo. Que documentación se pode presentar? Pois ben, no caso non ter o título, a certificación académica de que se realizaron os títulos xunto co recibo do pagamento dos dereitos de expedición. Vale? No caso de persoas que teñan algunha especialidade que sexa necesaria para as listas de sustitucións ou interinidades, pois o mesmo, marcaríamos. Tamén para a obtención da mención, no caso de mestres, cando a mención sexa obtida nunha universidade diferente a que se obtivo a titulación. A documentación acreditativa de posuir a formación pedagóxica, antes comentada, ou no caso que os situamos por experiencia, que hai algúns casos en secundaria onde se permite, pois teremos que marcar se é unha certificación dun centro público ou se é dun centro privado. O mesmo con o certificado CELGA 4,
sempre que non sexa expedido pola Secretaría Xeral de Política e Lingüística. Aquelas persoas que estudiaron a secundaria en Galicia normalmente teñen a expedida polo Centro de Educación Secundaria, entonces terían que achegala. Eu recomendo achegala porque moitas veces houve problemas con os Celga 4, entón pois sí que sería moi recomendable. E para aquelas persoas que poden substituir o español, neste caso, pois terían que tamén marcar esta pestaña. Ben, tamén aquelas situacións particulares para solicitar a exención ou bonificación de taxas, como son familia numerosa, discapacidade, vítimas de terrorismo, etc., terían que marcar as pestañas correspondentes, se solicita a adaptación de tempo e medios, e despois as persoas aspirantes que non posúan a nacionalidade española, pois tamén terían que mandar estes documentos. E por último está a comprobación de datos. Hai unha serie de datos que para evitar ter que remitilos todos á Consellería podemos deixar marcado, como ven por defecto, a autorización á súa consulta. Como vedes aquí está o CELGA 4 expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, pero en caso de non ser expedido por eles, pois sí que sería necesario. Despois, outras circunstancias de aplicación relacionadas todas elas con a bonificación das taxas ou a exención. E por último, consentimento para comprobación de datos, que antes aparecía por defecto e tivo poña esta consulta, pero agora no referente aos antecedentes penais temos que autorizar ou non, ou poñernos directamente a súa consulta. E no caso de discapacidade intelectual, isto tamén é novidade, pois tamén o podemos marcar. Unha vez que o teñamos, pulsamos de novo, guardar e seguinte. Entón aquí vamos a autorizar a consulta e continuamos. Atopei uns erros, non puxen aquí en que ano. Vou a poñer no 2024 e non marcar o documento. Ben, continuamos. Isto é habitual, podemos volver sempre atrás, que se nos esquece algunha cousiña por marcar. Tomase o seu tempo. Agora, fálanos de pechar a instancia. Dícenos revisar a instancia, podemos volver atrás, se queremos revisar algo, vale? E unha vez que esteamos seguros, dámoslle a pechar a instancia. Tampouco é 100% imprescindible. Ben, para iso necesitaríamos que isto fora un poquinho máis rápido, pero debe de haber moita xente matriculándose agora mesmo, que isto vai un poquinho máis lento do habitual. E unha vez que lle déramos a pechar a instancia, non habería problemas se nos damos conta de algún erro, porque podemos sempre volver atrás, facer unha nova, e sempre que fagamos unha nova, pois vai a contar a última. Unha vez que a teñamos lista, pásanos a cuarta das lapelas. Xa fixemos solicitud, documentación e revisar a instancia, que é a presentación. Podemos crear unha nova, cargando datos da que xa teñamos, ou enviar a sede electrónica para a presentación, que sería o que teríamos que facer. Entón, voulle a dar, e xa está o borrador na sede electrónica. Entón, agora teríamos que cambiar de ventá. Abandonamos definitivamente esta página da Consellería, ou temporalmente, e vámonos á seguinte. Ben, xa temos a instancia en borrador. Entón, agora, imos a sede electrónica para a presentación. Se indes dende aquí, xa vos leva directamente a página 2, é dicir, xa vos dá os datos por cubertos, a anexar documentación. Se tiveredes que subir algunha documentación, como por exemplo pois o CELGA 4, sería arrastralo cara aquí ou darlle a examinar e buscar no voso ordenador. Unha vez feito isto, damos a continuar e imos a pagar a taxa. Aquí recomendo vos pago telemático, sempre é a mellor opción. Damoslle a iniciar o pago. Aquí ponme algún erro porque había algunha cousinha que non estaba ben. Marcamos isto e vamos a iniciar o pago. Cando lle damos a iniciar o pago, vai nos levar á plataforma de pago do Cixtec, que é a que se utiliza para todos os procedementos públicos. De feito, xa vos aparece aquí o modelo de ingreso, que é 739, con os datos e demais. Recomendo vos pago telemático, é moito máis sinxelo que registrado, e no método de pago, tarxeta Bizum. Unha vez que teñamos, damos a continuar, e dades a ingresar, e xa vos leva ao TPV. Metedes aquí o número de tarxeta, con a data de caducidade e o código de seguridade, dades a pagar, xa estaría listo. No meu caso, pois non o vou a pagar a triga. E feito isto, pagada a taxa, quedaríanos asinar e presentar no rexistro. A mí non me vai deixar agora porque non paguei a taxa aínda, pero basicamente teríamos que, se é con chave 365, chegavos un código que tedes que meter ao móvil, e se é con certificado digital, pois temos que ter a aplicación autofirma, son descargádela para firmar
a presentación do rexistro. Este paso é moi importante, vale? Que quede totalmente presentada. Despois podes obter un recibo da presentación. Si vamos á nosa sede, por exemplo a miña, podemos ver documentacións presentadas ou borradores. Neste caso, pois teño este borrador que comecei a cubrir agora, porque non cheguei a enviálo. Vos teríamos que aparecer presentado. Ben, é certo que a veces pode tardar unhas horas en aparecer todo como confirmado, vale? Pode vos aparecer ainda en borrador, etc. Pero o normal sería que, pois como máximo en 24 horas, teñades todo actualizado. Entón, ata aquí é todo. Para calquera dúbida, pois emprazovos a que acudades a calquera dos centros de nós que vos deixades eles para que vola poidan solventar o máis rápido posible e, sobre todo, desexarvos moito ánimo e sorte. Inscribirse na oposición é o primeiro paso para superala. Entón, a partir de aquí, que veñan todo traballo e boas novas. Moita sorte e ata loguiño.